Moi boa tarde. En nome da Comisión de Igualdade do Consello da Cultura Galega e do Grupo de Traballo Imaxen e Voces, e, sobre todo, moi boa tarde a Olimpia e a Marisa, que son dúas das protagonistas que hoxe vades a ver. Este traballo, que forma parte de un arquivo moitísimo máis amplo, que se titula As mulleres co mundo na cabeza, é simplemente unha parte, un resumo, feito aquí cos medios do propio Consello da Cultura Galega a respecto de todo o que as mulleres foron e son capaces de facer. En primeiro lugar, quería disculpar a presencia da presidenta da Comisión de Igualdade, María Xosé Porteiro, que non se pudo incorporar, pero se incorporará ao longo do acto. Este documental, porque é un documental, é a testemunha de como as mulleres levaron e levan o mundo na cabeza en Galiza, porque está centrado en Galiza, inda que efectivamente pretende seguramente abranguer o resto do mundo no sentido de que este ocurre en moitísimos lugares do mundo. Cando naquel momento na Comisión de Igualdade, que aínda era un grupo de traballo, decidimos que era moi importante ter un arquivo que nos permitira coñecer todo o traballo que as mulleres facían, que formaba parte da nosa economía e que normalmente non estaba presente porque formaba e forma parte da economía informal, pois consideramos que era moi importante que se conservara. E o problema fundamental era que moitísimas destas mulleres, primeiro, por idade, iban quedando, desaparecían, quedaban no camiño, e, en segundo lugar, moitas delas tamén se resistían a falar diante dunha cámara, porque consideraban que o seu traballo era algo normal, sempre o fixeron, sempre o farían e o seguirían facendo, e, por tanto, non lle daban a importancia que dentro da economía tiña. E, por tanto, na Comisión fomos moi teimudas en facer este traballo, en que quede un arquivo que logo investigadores e investigadoras podan sacar a luz cando consideren oportuno. Lembradevos que o primeiro foi o que fixemos ca minería do Wolframio, na zona da mina do Fontao, e este segundo, partindo dunha foto moi icónica de Ruth Matilda Anderson, que está nas terras de Carnota, non no Pindo exactamente, sino nas terras de Carnota, posto que un dos camiños iba cara a Muros, que era un mercado importante, sacar, collendo esa imaxe icónica, poñer en valor a economía que as mulleres fixeron, levando na cabeza a súa carga a todos os mercados onde era necesario. En segundo lugar, normalmente polo monte, posto que os camiños do monte eran os máis acaídos nesa época para facer, os camiños do mar son máis recentes, e elas os facían pouco. En segundo lugar, esa economía permitía despois levar outro mundo na cabeza, que era organizar a propia economía familiar, con homes moitísimas veces ausentes, porque ou ben estaban na emigración ou ben estaban no mar. E neste caso foi como fixemos, o que pasa é que tivemos a inmensa sorte de que non só está a testemunha de Olimpia, senón está tamén a testemunha de Marisa, moitísimo máis nova, donde veredes ese mundo na cabeza contado e explicado en moitísimos aspectos. Pero eu quería agradecer aquí a Olimpia e a Marisa que tuveran a memoria, e en segundo lugar a capacidade de sabelo contar, porque tampouco é moitas veces doado de sabelo contar. Polo tanto, isto é o que vades a ver no documental, e é un homenaxe. É verdad que é un homenaxe, un recoñecemento aos millóns e miles de millóns de mulleres que levaron, levan e levarán o mundo na cabeza. Como todas as cousas que facemos as mulleres, é un traballo de rede. Por tanto, detrás deste traballo está o grupo de Imaxen e Voces, que está formado por Bea, por Zunzu, por min e máis por Tareixa, que somos as que traballamos neste grupo, coa Comisión de Igualdade do Consello da Cultura Galega, que a partir da semana que ven amplía as súas competencias e, por tanto, pasará a ter outro nome, pero iso xa podedes mirar na páxina do Consello da Cultura Galega. E no acto de hoxe, ademais do documental, vamos a ter a inmensa sorte de que Alba María, que é unha cantora e tamén unha regueifeira, interpretará ao final dúas cantigas que ela pediu que foran ao final porque normalmente, unha vez visto o documental, improvisa a respecto do que vai coñecendo nas imaxes.
Polo tanto, moitísimas gracias de novo pola vosa asistencia. Quero dicirvos tamén que a partir de mañán este documental vai estar colgado na páxina do Consello da Cultura Galega, por se alguén que non pudo acceder a él pois o quere ver, xa será posible velo. E agora cedolle a palabra a unha das protagonistas, Marisa, que efectivamente nos vai a falar desas mulleres que levan e levarán o mundo na cabeza. E antes de pasarlle a palabra a ela, veredes que no documental tamén hai un chamamento á actualidade, porque hoxe en día mulleres que tamén levan o mundo na cabeza ca súa creación artística fixeron de esa arte unha memoria viva das outras, das nosas mestras que o levaron antes. Por iso tedes esa postaliña como agasallo e lembranza de estar hoxe aquí, posto que Cestola na Cachola, ese grupo de artistas creativas formado por rapaces e rapazas, o que fan é proyectar en arte todo ese mundo das nosas devanceiras que levaron e levan na cabeza. Moitísimas gracias e deixo vos con Marisa. Boa tarde. Bueno, sou Marisa, a filla de Olimpia, a fillada de Marisa, a madriña, que hoxe non puido vir. Quero agradecer no seu nome, no nome das protagonistas do documental e tamén no meu, a iniciativa de Encarna, que fui a promotora desta obra, e tamén quero agradecer ao Consello da Cultura e a súa presidenta Rosario Álvarez, a Beatriz e a Tareixa que nos gravaron durante tanto tempo, a vostedes pola asistencia. Eu quero falar un pouco das mulleres protagonistas deste documental e por extensión tamén de outras, entre as que eu me criei, das que eu chamo as miñas mulleres, miñas aboas, miña nai, miña tía, miña madriña, pero tamén de outras moitas coas que compartín vivencias e aprendizaxes. Quero falar do que teño vivido e escoitado. Quero falar, en definitiva, do que me ensinaron. Se animei a miña nai a que aceptase gravar este documental foi polo recoñecemento merecido, polo recoñecemento que elas merecen e, a través delas, polo recoñecemento debido a moitas outras. Tamén pola memoria do que fomos e polo valor do que somos. Non é unha memoria bucólica, nin idealizada, nin infantil, nin sempre fácil. É unha memoria analizada dende os anos que xa temos, elas e máis eu. É a memoria dunha realidade moitas veces dura, coas súas negruras, pero tamén coas súas luces, e pola miña banda, cunha vivencia en conxunto feliz na que sei que elas, a pesar de todo, tamén se recoñecen. Elas ensinaronme a mirar para atrás e tamén para diante, a valorar o que foron e o que fixeron. Esa é a primeira ensinanza, autovalor. Vin as miñas mulleres, como a moitas outras, facer de todo. Tarefas orientadas a alimentar, a cuidar, a sandar, vestir, formar. Na agra e cos animais, todas. Mitigando as penurias coa agricultura de autoconsumo, co troco, achegando ingresos coas súas hortas, os seus queixos, a súa costura, as súas tendas. Escoitei sobre a guerra e a posguerra, anos duros de fame, monodieta de caldo con tousiño, devorou a fervida que moitas veces aínda se partillaba con quen non tiña. Criei-me entre mulleres, labrando, cociñando, lavando no río, calcetando, sursindo, amendando, baixando os carros do monte, poñéndolles as buseiras aos socos, indo co leite á vila, subindo sacos de patacas ao teito de transportes Finisterre, apañando o xunco na ribeira, carrexando feixes de erva, cos cestos fondos cargados na cabeza riba do sombreiro da serra. Mariscadoras, peixeiras, tendeiras, mulleres á intemperie, en todos os sentidos. E tamén vin ler as miñas mulleres. Mulleres lectoras do que había, do que lle caía nas mans, cambiando as novelas. Miña avoa paterna, ca que miña nai e máis eu vivíamos, lía a Marcial Lafuente Estefanía con devoción. Nós non tivemos radio, e menos tele.
ata que eu fun grande. A radio puxose nun estante na cociña e adorámola bastante. Criei-me, en fin, entre mulleres transmisoras de tantos e tantos saberes e transmisoras tamén da memoria dos ausentes. Falábanme continuamente de meu pai, o que vía pouco, primeiro porque traballaba de sol a sol, despois porque emigrou e despois porque morreu. Criei-me entre mulleres que batallaban moitas veces soas, que por distintas circunstancias criaban soas aos seus fillos e fillas, nais solteiras, viúvas, mulleres de mariñeiros, de emigrados, de xornaleiros que estaban fora da casa todo o día, coidadoras da familia, da facenda, da casa, do agro. Dominga, miña avoa paterna criou só a meu pai dunha maneira moi precaria. Micaela, miña avoa materna, criou a 3 fillos e a 3 fillas atendendo ao seu home enfermo. Mulleres sobrepoñéndose tamén a mortes prematuras e duras que abateron a familia. Mulleres múltiples ocupacións multiplicándose na tensión da vida. Mulleres que enfrontaron as dificultades desa maneira. Que sería de nós, miña nai, se ti tiveras alas? Pero con toda esta precariedade e con todas estas dificultades, facendo un enorme esforzo económico, conseguiron cotizar a Seguridade Social para poder ter direito na vellez a unha pensión contributiva, a unha pensión da agraria. Esta é a segunda ensinanza, procurar unha independencia económica. Vivín con mulleres nin perfectas nin santas, senón traballadoras ao temón das súas vidas e, polo tanto, das nosas. Elas utilizaron as mans e as súas poderosas cabezas, as súas lúcidas, sabias e grandes cabezas para sair e sacarnos adiante e de que maneira, procurándonos unha vida máis digna a nós, aos seus fillos, pero tamén ás súas fillas. Mulleres que, co mundo na cabeza, en todos os sentidos, tomaron decisións cruciais para o noso futuro. Cando eu me criei, non era tan común que as fillas foran á universidade, e nós fomos, eu fun, miñas curmáns foron, en igualdade cos varóns. Abriúsenos esa posibilidade, ensinándonos de paso o esforzo, o valor do que temos e o que valemos, e a importancia que tuveron as súas decisións. Terceira ensinanza, decide por ti mesma. Miña nai foi á escola ata os 11 anos, querería estudar. Miña avoa paterna, que naciu no 1910, lamentábase sempre de que non sabía interpretar un mapa. Fora pouco á escola, pero sabía ler e escribir e botar as contas, que xa tampouco era tan frecuente daquela, no caso das rapazas. Cando meu avó, que era tratante, enfermou, miña avoa materna fixose cargo do gando e das débedas, sumando e restando reais como podía. Todas elas tiñan, eso sí, o saber como aspiración, que é máis do que se pode de ser de moitos. E iso foi o que procuraron para nós, unha formación. Cuarta ensinanza, aprende todo o que poidas. Debémoslles non só unha formación e a procura dunha mellor vida, senón a aprendizaxe dunha maneira de estar no mundo, de estar no sitio onde nacín, que é de onde son e de onde me sinto, e tamén de outros, onde se desenvolven as nosas vidas. Agora que xa remato, quero facer unha definición e unha dedicatoria. Este documental titúlase Mulleres co mundo na cabeza. Eu hoxe, utilizando un símil xeométrico, recordando todas as formas que lle vin calcetar a miña nai de noite e tantas horas, nomeareinas tamén mulleres pirámide. Poderosa base de sustentación, coas súas arestas, esas caras en rampla polas que japeamos ata o vértice e un bico afiado que sempre pode facer falta. Para rematar, lerei uns versos que eu lle escribín a miña nai Olimpia e que hoxe lle dedico ás mulleres que me acompañan na vida, incluindo as que non están xa, que son moitas, e tamén para vós que estades aquí. Chámase Pés de leiteira e di así: todo monte por diante, miña nai. Pés de leiteira baixo do monólito escuálido do corpo. A cabeza abultada polo sombreiro da serra e riba do molido o mundo inteiro. Anda lixeira, colle o camiño tripado por mulleres non ir e vir á presa. Se hai sorte, levas un pouco pan no mandil e unha pastilla de chocolate na faldriqueira. O sombreiro da serra é un talismán cósmico. Moitas grazas.
pouco de audio. Elas, as mulleres, as porteadoras do mundo, coa vida na cabeza, descalzas por montes e ríos, con auga, coa xeada e a quentura do sol, nas terras galegas da Costa do Morte. O Monte Pindo, sagrado territorio do mundo simbólico, foi tamén ese espazo de traballo, de camiñar continuado. O Pedregallo abría camiños para as vilas máis farturentas, sempre andando pola montaña. Os mercados de Muros, de Cee, de Corcubión, de Fisterra, do Pindo, permitían ingresos imprescindíveis na economía familiar. A fotógrafa Ruth Matilda Anderson deixou a pegada coa súa cámara deste traballo, cando ela estivo por terras de Galiza a principios do século XX. Mais a testemunha viva de Olimpia, de Marisa, a madriña, e de a outra Marisa, a filla de Olimpia, son algunhas das voces dese coro inmenso de mulleres, con homes case que sempre ausentes no mar ou na emigración. Mulleres que construíron e construen vida co seu traballo, co seu camiñar día a día, levando o mundo na cabeza. Nací en Canedo. Sí. O 4 de marzo de 34. Nací, éramos 6 irmáns e traballábamos despois da escola. Eu fui á escola desde hasta 11 anos e despois fui á costura a aprender a mandar. E despois da costura, pois a trabalhar. Havia moita terra para trabalhar, havia vacas, porcos, havia becerros das vacas, e tiñamos 4 ou 5 vacas, e trabalhávamos moito ali. Miña nai e miña avoa, que estaba ali na casa. Miña avoa Caliche era unha persona extraordinariamente lúcida. Tamén miña avoa de Canedo, o sea, eu tuve vamos a ver, para min, miñas avoas representaron tanto unha como a outra, son dous piares fundamentais na miña vida. Por distintos motivos, porque elas eran diferentes, evidentemente, pero as dúas eran mulleres de carácter. E sempre soubo que tiña que pagar se quería cobrar. E para ela, digamos que a aspiración maior era ser independente económicamente. E claro, unha pensión daquela, unha pensión de xubilación, era unha independencia económica maior da que ela tiña traballando, porque realmente había que xuntar para pagar a agraria, había que xuntar para comer, había que xuntar para todo, e eran, claro, era unha vida en precario, bastante en precario, non? E a xente que cobraba unha pensión de xubilación, nese sentido, tiña unha independencia económica maior. Entonces, elas calculaban, máis ou menos, cando tiñan que empezar a cotizar para poder acceder á pensión. Acórdome, estábamos na eira, onde temos a cabaceira, unha eira grande, facíanse ali os palleiros, e había unha
eira de pedra que está ali, é um soleiro, ali manhava-se o pão, os garbanzos, as abelhas, tudo manhava-se ali. E dentro da riba da cabeceira, a cabeceira está uma repisa, arriba estava a cabeceira, embaixo estávamos ali, os rapazes mirando os coches que iam pela carretera, porque nós nunca víramos os coches. Foram os únicos coches, os primeiros que vinham pela carretera. Agora não se vê a carretera porque está as casas, árvores e tudo, pero aquela via-se tudo porque estava a agra estava aberta, tudo via-se tudo. E os coches iam com as bandeiras pela carretera, com as bandeiras e com olhos, com homens, porque devia ser algum caminhão, agora não sei bem, pero acordo-me disso. Nós foi a primeira vez que vimos os coches. E acordo-me de outra coisa ainda. Minha irmã Josefina, que me levava a mim 3 anos, eu tinha 2 anos, e ela tinha 5. E eu calcei-me, saquei os socos, que tínhamos uns socos, e por poder outra vez, não fui capaz de pus-nos de revés, eu não fui capaz de pôr de outra maneira, nem fui capaz de os amontoar, nem Josefina tampouco não fui capaz. Ela tinha 5 anos, era como a mim. Olimpia, ti tes-me contado que na casa tiñas libros e leías. Muitos. E de onde viñan esos libros? De meu pai. É meu avô. E te lembras de algún? Tenho um que era da Revolução Russa. E outro que era da história de um penal daqui de Espanha, pero era feito na Argentina. Um autor que chamava-se Eduardo Sacamões, ou uma coisa assim. Tengo la vista turbada de mirar para la mar, como si la mar tuviera cositas para me dar. Tínhamos o baile aí na Pereza, havia um baile aos domingos que havia que passar uma peseta para ir éramos rapazes daquela, eu os conhecia, pero depois fui à festa dos remédios em Lida e fomos à festa, íamos a andar hasta Lida e volvíamos de volta a andar outra vez desde Lida. E ali foi a primeira vez que fomos moços daquela. Eu tinha 16 anos e ele tinha 19. Viemos juntos desde Lida hasta Canedo a andar. E desde aquele dia hasta que nos casamos, dali desde havia 8 anos, fomos sempre moços daquela. Como se chama? Pepe.
Ela, cando ven para Vilar, miña nai, cando ven para Vilar, eu creo que sabía moi ben a que viña e a donde viña, e por que viña, non? E viña a unha casa onde realmente non había nada, o sea, non había nin chan da cociña, porque era de terra. Todo eso para min era natural. Eu era nena, eu fui unha nena que agora son capaz de analizar as carencias que tuve. Pero daquela non era capaz de analizar eso, fui unha nena feliz completamente. Había que contar tamén que meu pai era fillo único, fillo de solteira, e ás veces eso eu creo que xeraba determinados conflictos, non? Que eu resolvín sempre ben. E quero ser a nivel interno, non? Non teño tampouco hoxe ningunha historia con eso, nin con nada, non? Realmente se miro para atrás, pois eu criei-me feliz neste lugar e de feito, pois sigo sendo feliz aquí. Na terra, traballar na terra. Cando vim para aquí, miña sogra tiña tamén 2 vacas, ou ás veces 3, e tiñamos porcos, galinhas, e tudo, e ela traballaba neso, porque fora do que se vivira sempre. Os pais non estaban, ou estaban no estranxeiro, ou traballaban todo o día fora, e as mulleres eran as que estaban na casa, as que levaban a vida adiante, o día a día, a casa, e máis as que estaban no terreo, as que se achaban, as que apañaban as cebolas, as que botaban os tomates, o que fora, non? As que atendían as vacas, todo eso, levaban a agra, máis levaban a casa. E tú cando empezas a ir a vender andando polo monte? O sea, desde que vim para aquí, iniciei muros, vender desde aquí carradas com machos hasta muros, desde aqui por la costa hasta muros, e vir de volta outra vez polo monte, o que tinhas, o que venderas, e se tinhas que comprar alguma coisa para a casa, pois trazia-la tamén. E nesse tempo, pois xa tínhamos outras vacas que daban máis leite, e xa pensei a ir a ver co leite ao pindo. Eu fui 20 anos co leite, eu corri o pindo todo, desde a capilla hasta lejos da água, todo. 20 anos fui ali. E depois chegava-se a casa, havia que levar as leiteiras, as botellas, o que tinha, e depois havia que ir por os terreos para trabalhar. Acordaste de que me mandabas co leite cando non podías ir? Sí. E que me atendía Emilia da Pena, que me ensinaba as casas das siadeiras. Levabas moito peso, Moito. Levaba cebolas, repolos, todo. E as leiteiras. Cantos anos tiñas ti, Marisa, cando ibas con ela? Marisa estaba no instituto daquela, depois, cando ven Pepe enfermo da Alemanha, Marisa fixera o primeiro ano de medicina. Cando Pepe se enfermou, cando enfermou. Pepe morreu dali, había 1 ano e pouco, e medio, ou así, cando viñera da Alemanha. Eu adorei a meu pai. Adoreino. Para min, meu pai era, non sei, era algo superior, pero era unha imaxen construída non desde o coñecemento propio que eu tiña de meu pai, senón desde o que me contaban del, non? De construir a presencia a través dunha ausencia, porque realmente era eso que pasaba. Meu pai marchaba pola mañán, eu pois nin siquiera estaba levantada, estaba fora todo o día, traballaba todo o día. Cando volvía á noite, pois, bueno, eu se cadra vio e se cadra non, porque se cadra cando el chegara, nós íbamos para a cama cedo. Íbamos á plaza
aquela plaza de Muros, vende los queixos, nos cestos de corres blancas, que me acordo eu. E papá facía aqueles cestos de corres cosidas, cosías no pote, as coisas había que coselas, e depois sacan-se a piel, e depois facíanse os restos blancos. E cando estabas en Canedo, tamén ibas a Muros polo monte ou non? Sempre polo monte, que non había máis remedio. E andar a sé na barca, que non había a ponte. Ir e volta, desde Muro, desde sé. Eu vim muitas vezes porque había que comprar os repolos para plantar. E vir desde sé com 2 cetos de repolos na cabeça, e os barcos, e os sacos de tudo, das coisas que levaram, carregada desde sé hasta Canedo, carregadas. Levantávamos às 5 da manhã para colher o coche Lupindo para sé, porque senão, desde Lupindo, levávamos muitos cartos o coche, e íamos hasta o Pindo, porque era metade dos cartos. E íamos baixo da curra, pois iam às 5 da manhã, era o cavalo, pé por riba do cavalo, e os lados é o seto por riba. Era uma tramulha, bueno. E então, ali na carretera, era baixo da curra que havia ali, ainda estarão ali uns murinhos, sim, bueno. E havia bem uma pessoa ali, pero viu essa coisa na carretera às 5 da manhã, e a mulher assustou-se muito. Então, arrimou-se assim na outra cuneta, e levava tanto medo, e berrou e disse: "Quem sodes?", disse a mulher. Então, Pepe, meu irmão, que era um rapaz daquela, e disse: "Somos o acompanhamento", disse ela. Bueno, a mulher deitou-se na carretera, começou aos gritos. E a mulher, não passa nada, a mulher, que somos gente, somos nós. A mulher vem para junto a nós e disse: "Ai, meus filhos, Deus o pague, que pensei que morria". Pensávamos ali em agosto, desde que se fazia o trabalho da agra todo, havia que ir ao monte. 20 ou 30 carros, e todo o mês de agosto a setembro, todo, porque havia que a balumada punha-se em pilas ou em cortes ou cobertos para ter para o inverno. E despois, no tema de ir ao monte, pois sí, eu levaba o carro cas vacas á ribeira a buscar o xunco que elas apañaban, ou ao monte buscar a terra que elas apañaban, ou a todo o que se facía co carro. Se eu iba co carro tamén soa. Eu con 12 anos ou 13 baixaba o carro á ribeira, ou axudaba a baixar o carro do monte, ou a donde se fora. As coviñas é o traballo na forestal. Entonces chamábanse as coviñas porque se plantaban pinos. Cando fui da reforestación, cando se plantaban pinos, pois facías unha cova e chamábase ir ás coviñas.
facías a cova para plantar non? Para o plantón. E si se lle chamando ir ás coviñas ao traballo na forestal, que doulle ese nome xa para sempre ir ás coviñas. E basicamente eran mulleres, moitas mulleres as que iban ás coviñas, pois ganaron un xornal que era complementario do traballo da casa. Miña avó Caliche, miña nai non fui nunca, pero miña avó daqui, miña avó Caliche sí que fui. E fui ás coviñas, mas houve un momento en que traballaban plantando e tamén traballaban limpando os niños de procesionaria, descolgando niños de procesionaria con un varal. Acórdome deso porque ela viña hinchada da reacción que lle daban as cocas e todo eso, ás veces traía os fillos hinchados, ainda que se tapaban moito e todo. Para a costura de Marisa estuve 8 anos. Dali a un ano que morreu Pepe, empecé xa ali. Pero daquela facíase todo na costura. E Marisa sempre tuvo, ainda ten hoxe, moitos clientes. Iam de Fisterra, de Sé, de Muros, de Louro, de Esteiro, da Serra, moita xente na costura. Eu fixen máis de 1000 pantalóns. Desde que morreu Pepe, eu tiña que ir a malar os papeles, porque me facía falta, porque Marisa e máis Pepe, o meu fillo, como Marisa ainda estudiaba, tiñan direito a unha pensión hasta que tuveran 25 anos. E Pepe, desde que acabara os estudios. Os papeles viñan todos en alemán. Eu fui a Lariño, xunto ao alemán que había ali no faro de Lariño, e ese alemán fui moitas veces xunto a él porque iba ler as cartas, porque eu non sabía o que habían. Alguén me dou unha dirección nuns abogados que había na Coruña, e cheguei ali e tracánome de maravilla, porque era unha xente como a nós, era unha xente da calle, non eran uns de riba. A min eses non me tratado nunca ben, pero eles sí. Foi un abogado que morreu precisamente, que lle chamabanlle Carlos Servillo. Eses abogados foron os que me fixeron todo. E eu nunca non paguei nada. Eu fui ali veces e veces ali. E ali a min traballándome sempre de maravilla aquela xente. Salían as cousas boas, porque mira, ali na entrada tiñan un poste moi grande desas mulleres que mataron en Estados Unidos. Estaban, a min eso, xa se abría a boca a eso, xa sabían, eran da miña clase. Entendes? Realmente aquí as expectativas que había para unha rapasa eran ou ir á costura, ou ir para o terreo, sachar ou estudar. Cos meus fillos, mira, hoxe Marisa ten unha carreira porque a traballou. O primeiro fixeno eu, pero o resto fixeno eles, porque traballaron moito, de todo, dos estudios e do traballo e de todo. E ten a súa carreira, a súa casa, os seus fillos, a súa vida, pero porque a traballaron moito, non deben a ninguén. E Pepe
tamén lín toneladas de libros de historia, de todo. Bom e malo, porque tamén lín a Codintadários tamén. Mira, eu lín todos os episodios nacionales de Punta Reba, todo. De Pérez Galdós. De Pérez Galdós. Sí. De que os homes realmente pois estaban fora todo o día, que quen construía a vida o día a día eran as mulleres, non? Quen levaban a casa adiante, quen educaban os fillos, as que se ocupaban da escola, as que nos aprendían a sobrevivir no mundo no que estábamos, eran elas, claro. E estás contenta contigo? Eres feliz? Sí, estou. E agora, no tempo da xeitura e do descanso, de lembrar a vida na memoria, outras mulleres novas, creadoras, colocan de novo o mundo na cabeza das mulleres, coa súa espléndida obra galega que é xa patrimonio do mundo.
Entón, vou
adeus, só para toparte novamente. Ti dasme o sorriso e eu xa non cobizo nada máis que verte no medio da xente. Ti que levas versos entre ceas de metal, ti que non me deixas caer nunca. Déixame que leve un anaquiño do teu peso, porque o mar de Carnota, verdad, cabe nunha cunca. Solamente son a peza y levarásme por sempre como a un mundo, una